Ben, volvemos con Alba Lea a Narón, onde onte atoparon sen vida no seu domicilio un veciño que sufría síndrome de Dióxenes. Alba, o falecido, vivía nunhas condicións totalmente insalubres. Sí, o falecido residía no interior desta vivenda como ocupa no barrio do Freixeiro, en Narón, cun estado de insalubridade total. Fixadevos como quedou o exterior da súa vivenda despois da actuación dos bombeiros no día de onte. Televisión, rodas, plásticos, mesas, un carriño. Ismael, o home estaba falecido dentro da vivenda e o cheiro chegaba ata o final da rúa. Sí, había un forte cheiro no exterior. Bueno, saltou a alerta por un veciño, no, que facía tempo que non daba, bueno, non o veía pola zona e non daba sinais. Chamou os servizos de emerxencia e ao final pois púdose comprobar o peor, no, que efectivamente estaba falecido no interior. Para entrar, tivestes que prepararvos ben. Como se actúa nestes casos cando tedes que enfrentarvos a este tipo de trastornos como é o síndrome de Dióxenes? Vale, unha vez que accedimos ao interior da vivenda, pois vendo o que había no interior, no, comprobando que había unha persona falecida que xa levaba certo tempo, e todo o lixo e toda a basura que había no interior pola enfermidade que parecía que é síndrome de Dióxenes, tivémonos que equipar cun EPI específico para risco biolóxico, debido a todo o lixo, toda a basura, electrodomésticos, enseres, todo tipo de mobiliario que había no interior para poder acceder á víctima e poder despois evacuala, no? Claro, este trastorno caracterízase pois por esa acumulación excesiva de enseres. Si este é o exterior, non me quero imaginar o que vos atopastes dentro. Sí, no interior estaba todo moi inaccesible, calquera punto que che quixerase mover, incluso houve problemas para poder entrar na habitación na que se encontraba o falecido debido a todo o lixo que estaba todo o escombro e lixo que estaba no chan. No? É curioso porque el tiña a parte, o suministro, a electricidade funcionando, non? Sí, tiña corrente no interior, bueno, había no interior unha estufa, un secador e bueno, unha televisión. Neste caso, trátase dun home de 55 anos que apareceu morto dentro da vivenda. Especulase que pode ser todo por causas naturais. Xustamente fai 2 anos tivestes que atender aquí en Narón un caso semellante dunha muller. Sí, outro caso similar tamén de outra persoa que tamén atopouse falecida no interior e que tamén levaba certo tempo tamén falecida. Pois moitísimas gracias, Ismael García, bombeiro de Narón, por atendernos para contar esta nova que coñecíamos onte dun falecido aquí no barrio do Freixeiro, en Narón, nesta vivenda que agora está precintada pola policía ás nosas costas. Padecía síndrome de Dióxenes e vivía pois nun absoluto estado de insalubridade. Moitas grazas, Alba. Ademais, non é a primeira vez que acontecía neste concello, tamén en Galicia diferentes casos, e dá que pensar, non? Dá que pensar como sociedade podemos ter un veciño que poida vivir así, que non demos atopado solución. Non sei como podemos, ou como adoitan ser os procedementos ante este tipo de casos. Pois evidentemente un síntoma da soidade na que viven moitísimas persoas hoxe en día, rodeadas de persoas pero completamente solas. O mes pasado, en xaneiro, houve un caso en Oleiros no que este protocolo que acabamos de ver que funcionou ben en Narón, pois non funcionou ben en Oleiros. Desgraciadamente, o forense e a comitiva xudicial non puideron levantar o cadáver cando se toparon tantísimo lixo acumulado. Estaba impracticable a vivenda no seu interior. Non se podía entrar e o forense non podía facer o seu traballo ni a comitiva. Entón, tiveron que marchar dali deixando o cadáver dentro para despois que foran limpar e poder... Porque, como decía Alba, compañeira, de momento dice que pode ser ofrecemento por causas naturais, pero hai que decir que estas situacións colevan un risco moi importante de que poida acontecer algo como un incendio, ¿no? E que pode ser incontrolable. Efectivamente, pero creo que neste caso